Seguimos no Faladoiro. Hoxe están connosco na nosa mesa Tomás Fernández Couto, secretario xeral de Medio Rural e Montes da Xunta de Galicia, Antonio de María Angulo, presidente de Silvanus, Asociación Profesional de Silvicultores, e Daniel Villapol, conselleiro delegado de Maderas Villapol e presidente impulsor da SAT Montes de Trabada, falando, como poden ver, da situación do noso monte. Quedámonos nun punto antes de ir a publicidade que me parece interesante, non? E que comentaba Antonio. Hai propietarios e propietarios, xente que coida o monte, a que se debería, supoño que, premiar, non, de algunha maneira, non, para recoñecer tamén ese traballo que fan, e propietarios que non teñen o monte pois nas debidas condicións, non? E falaba pois de xente que ten eso, moitas fincas das que se desentende, non, por dicilo así. Bueno, supoño que esa é unha das debilidades do sector, un dos retos os que habería que facer fronte. Me gustaría que salientaran máis. Temos como 20 minutos de tertulia, pouco tempo, pero lles pido que sexan breves para poder poñer en riba da mesa pois todos estes factores nos que habería que traballar. Ese pode ser un que me parece moi interesante. Daniel, por exemplo, que cousas lle preocupan a vostede? Vamos a ver, no sector creo que definimos como estaba a propiedade. É fundamental a valorización do monte para que o sector realmente teña unha rentabilidade importante en todos os eslabos da cadena. Para que eso ocurra, decimos moitas veces que en unha comunidade con unha produción moi boa, porque efectivamente temos un clima excepcional e, por tanto, e ademais temos realmente unhas especies productivas moi interesantes para o mercado en cuanto a productividade, pois resulta que non aportamos o valor que podían aportar. E fundamentalmente non aporta pola estrutura da propiedade, na maioría dos casos. Por tanto, a reorganización da propiedade é fundamental para que se poida valorizar ese monte. E tamén, lóxicamente, que esa xestión poida ser ou ben de fincas xa asociadas, reunidas por propietario, ou ben xestionar conxunto varias fincas de distintos propietarios. E iso é a única posibilidad de que ese monte reúna os requisitos que sean interesantes para facer unha gestión adecuada e que valoricemos ese monte. Porque individualmente, de acordo cos novas tecnologías, cos novas maquinarias, etc., en pequenas fincas non somos capaces a xestionar adecuadamente para sacarlle un produto importante. Conlleva, ademais, que ese produto non só é a plantación e a recolleita, sino que hai uns traballos intermedios. Todos eses traballos os encarece tamén eso, os tratamientos. Temos un inconveniente tamén que é o tema sanitario, que ahora mismo temos que melloralo, se é posible, porque nos condiciona inclusive o tipo de especies a plantar. Hai un cambio de orientación do propietario por temor e porque está ocurrindo un problema sanitario, en este caso no eucalipto glóbulos, e que están pasando a plantar outro tipo de especie con moito menor valor añadido, precisamente polo tema sanitario. Esa tamén é unha debilidade que temos agora mismo. Por tanto, todo isto conlleva que, claro, estáse producindo tamén, polo que dicía Antonio, de que hai moitos propietarios que xa non residen no núcleo onde está o monte, senón que están en outras capitales. Entonces, ten que haber tamén o asociacionismo para que esa gestión, de alguna forma, se poida levar desde ese núcleo. Por tanto, eses son fundamentalmente os retos. E despois temos outro reto importante que é a ver se simplificábamos a gestión en cuanto a organismos que nos afectan, públicos e privados, dentro do aproveitamento forestal. Reducir trámites, non? Reducir trámites. E gañar tempo. Bueno, pois salienta, Daniel, varias cousas importantes e me parecen interesantes todas elas. Antonio, cales engade
algunha xa deixaba caer antes da publicidade, esa distinción, non, entre propietarios vos e propietarios pois un pouquiño menos coidadosos. Básicamente a idea está claro que temos compartida, é moi común. A única diferencia para mí, co que darían un pouco, é dicir, estou de acordo en que hai que agrupar propiedades e que producir é máis barato e podese cuidar mellor e podese producir servicios e beñes se estamos nas propiedades agrupadas, pero tamén é certo que a miña discusión moitas veces con eles é esa, é dicir, xa, pero de todas maneiras, esos propietarios pequenos, que con parcelas pequenas, que teñen plantado e que están cuidando o monte, son os que siguen produciendo, porque seguimos cortando 7 ou 8 millóns de metros cúbicos de madeira. Entón, a mí creo que pareceme un pouco, que o dixe tamén no foro, que a lei, esas medidas de fomentar a agrupación, está claro que son boas, pero parece que van máis dedicadas aos que temos un pouco as fincas ben cuidadas, cando a gran incidencia que hai que hacer é na gran cantidade de superficie que está pasando a outro campo, que é o campo ese das fincas de desconocidos, de fincas de heredeiros que non saben onde as teñen, que sí que están tamén partidas, pero que están con grave risco de incendio. Tomás o sabe mellor que desde a Consellería que o grave risco de incendio está nesas superficies que se abandonan en masas que se pasan os árboles, que están extracortables, como decimos nós, xa han crecido, xa podía haberse aproveitado, ter outro turno, están cuidadas as fincas e cumpliendo a súa misión. Creo que aí é a única diferencia, o matiz que se podía facer, pero sin estar en contra das agrupacións, ao revés. Pero esa incidencia pareceme... E o tema, outro risco, outra cuestión importantísima, as comunidades de montes. Eu penso que as comunidades de montes veciñais tiñan que representar o tercio da superficie forestal que hai, un papel máis importante seguramente a nivel de produción, moitas delas, porque poden ser un potencial de desenvolvemento rural fundamental na economía de Galicia, e outros papeles importantes tamén que poden desenvolver como entidades colectivas de propiedad de un lugar, dos veciños desa zona, que pode potenciar mucho o que é o desenvolvemento rural. Son dúas ideas... Tomás tomaba algunha nota, que lle parece o que apuntan Antonio e Daniel? No, son temas evidentes. A mí creo que aquí neste ámbito hai que facer algunhas aclaraciones que posiblemente moitas persoas que nos están vindo non son conscientes. Dende o punto de vista da madeira, curiosamente a natureza dalle igual producir madeira que teña un valor no mercado de 300 euros tonelada que unha madeira que teña un valor de 15 euros tonelada. Isto que quere decir? A madeira é un produto natural, pero que ten que ter capacidades, posibilidades da súa transformación, da súa adecuado aproveitamento industrial e a súa valorización no proceso. A veces se fala de madeiras boas e madeiras malas. Eu creo que calquera profesional do mundo do monte, da silvicultura, sabe que máis que falar de madeiras baratas e madeiras caras, o que hai que falar é de madeira ben tratada e maltratada. Un piñeiro do país con un adecuado tratamento silvícola e unha madeira que sexa posible para facer chapa, pois ten un precio que é tremendamente importante e non ten nada que ver o ese mismo piñeiro se non lle facemos nada e únicamente vale para a trituración. De maneira que temos que producir madeira, nos producimos moita madeira, pero sobre todo que temos que producir madeira de boa calidade. E moitas veces o confundimos con os cambios de especies, e non é o cambio de especie, é que a madeira de cada especie se xestione adecuadamente. Moitas veces falamos de bosques europeos, e algunos, por exemplo, en Francia, en outros países de Centro Europa, que teñen bosques para a produción desde fai centos de anos, aquí se cortaron fai tempo, a mentalidade e o devenir do país foi outro, pero esos montes, por exemplo, de carballos, de madeira con un bo valor, a turnos de 100, 150 anos, bueno, si nosotros vamos a ver esos bosques, si no levantamos a mirada de xeito paralelo ao chan, nos podería parecer que estamos nun eucaliptar, porque vemos unos troncos perfectamente cilíndricos, podados e cun aprovechamiento fantástico. Si miramos para arriba, vemos que as copas non son de eucaliptos ou piñeiros, sino de carballos. Isto que quere decir? Que a madeira ten o valor según a xestionemos, de maneira que o monte, dentro do punto de vista da madeira, hai que xestionalo. Outra reflexión importante é que en Galicia todos os produtos do monte son, sin ninguna duda, do propietario do terreno. E que estamos a falar? Estamos a falar da madeira, estamos a falar do pasto, estamos a falar dos fungos ou estamos a falar das castañas. O sea, todas as produciones do monte, sin ningún tipo de duda, por lei básica do Estado e por lei autonómica, son do propietario dos terrenos. Outra cuestión moi importante.
Hai outras produciones, ademais da madeira, que moitas veces son complementarias e permiten unha adecuada valorización do territorio, que a veces hai a discusión, por exemplo, eu podo coller unha seta, unha castaña, bueno, realmente todas as setas e as castañas que vemos teñen un propietario. Pero é evidente que non todos os propietarios as aproveitan de un xeito comercial, de maneira que tampouco é bo pois, estar constriñendo unha persona que vai de paseo polo monte que non poda coller unha castaña. Ora, a lei o que marca son, por exemplo, unos coutos, que son unhas zonas expresamente limitadas de produción de setas ou de castañas, donde aí o que se di que aí hai un propietario que ten unha explotación, de maneira que calquer asente de autoridade, se alguén recolle ou apaña dai setas ou castañas, sabe que está robando porque forman parte dunha explotación con esa orientación. O minifundio, que falamos do minifundio, ten unha cara e unha cruz. Ten unha ventaxe, no sentido de que, salvo o monte vecinal, non hai latifundios en Galicia, de maneira que hai moitos propietarios. Aquí a nos gusta falar máis que de pequenos propietarios de pequenas parcelas. Eso que quere decir? Que a movilización do monte ten moitos beneficiarios, non un único beneficiario. Ahora, impide moito a súa viabilidade. E poño exemplos. A madeira ten un valor, pero tamén ten un coste de extracción. Bueno, en moitas das fincas galegas, si vamos a hacer os aproveitamentos finca a finca, e non nos olvidemos que é moi corriente en Galicia que as tenzas, esas pequenas propiedades, podan ter centos de metros de longo e 5 ou 10 metros como moito de ancho. Bueno, realmente facer cualquier aproveitamento é absolutamente imposible, racional e económico. Bueno, pois moitas veces, por exemplo, a hora de facer as cortas, agrupar a zona de corta, de maneira que o equipo que o maderista envía este 2, 3, 4 días traballando e poda sacar partido dese esforzo, bueno, pois si ten que estar movendo as cuadrillas unha hora aquí, 2 horas ali, busca aquela parcela outra, e tendo moita xente ademais por diante para localizar parcelas e propietarios, é máis costoso moitas veces sacar a madeira do que a madeira valga por moito que valga. De maneira que esta agrupación, esa xestión viable do territorio é fundamental. Nos hemos puesto sobre a mesa algunhas cuestións que requeren un esforzo, que requieren dar unos pasos, pero en moitos casos o pasamos desta dimensión actual que moitos propietarios según van envellecendo e desaparecendo por lo que é o ciclo da vida. Non hai ninguén que sepa onde estaban esas propiedades. O buscamos un algo que sea un ponte entre xeraciones, xerar explotaciones forestales e agruparlas, pues realmente podemos tener un futuro difícil. E unha reflexión moi rápida, se me permite, con el tema de a ventanilla única e agrupar. Realmente, unha lei como a Lei de Montes non se pode impoñer outras leis básicas do Estado ou outras sectoriales, pero sí a lei o que fai un esforzo é que pola vía de la ordenación, cando un monte se ordena, e que todos deben ordenarse, ter un instrumento de ordenación, a lei establece un procedimento de simplificación, de maneira que todos os órganos que teñan que en algún momento dar algún tipo de informe ou algún tipo de opinión sobre esa xestión, pois se decanten no momento de facer esa aprobación do documento de ordenación forestal, de maneira que a partir de aí os aproveitamentos que cumplan o establecido nese procedimento valga simplemente unha comunicación a ese órgano que non ten que volver a dar autorizaciones sucesivas cada vez. No monte os aproveitamentos son a longo prazo, falaban vostedes de anos, 12, 20 anos, 30 anos. Na televisión o tempo pasa rapidísimo, rapidísimo. En este programa moito máis, digo porque nos quedan como 5 minutos máis ou menos, pero me gustaría que, pois non sei se queren engadir algo, fío do que foron apuntando nesta segunda parte do programa. Daniel, Antonio, cando queiran, cousas que nos queden por dicir con brevidade. Sí, vamos a ver, estou de acordo co exposto agora por Tomás, pero quería facerlle unha matización. Adiante. Primeiro, non todas as especies se producen en todo Galicia, porque cada unha adátase, por tanto, ten que estar adaptada ao seu sitio. E despois outra cousa tamén moi importante é que hai especies que tenen un valor diferente unhas de outras, a efectos de metros cúbicos. Levamos coa acacia aquí moitos anos e nunca fomos capaces de sacarlle un rendimiento á acacia, a pesar de que está plantada, e como eso, pois, outro. Non todos tenen o mismo, pero efectivamente o que hai que facer é unha gestión, en calquer caso, hai que facer unha gestión adecuada de la para darlle un valor. Despois, no tema de... temos un problema moi grave no tema de a parte da propiedade,
nas infraestructuras da propiedade, que non están adaptadas realmente ás necesidades do monte ahora mismo e da gestión dese monte con maquinaria que hoy é necesaria para facer tanto traballos de repoblación, cuidados como extracción. Por tanto, eso conlleva unos problemas moi graves cos ayuntamientos, coa Diputación, con todos, porque as infraestructuras son as que temos e que non están adaptadas á realidade. E iso nos crea un gran problema na cadena forestal. A ver, Antonio, algunha cousa máis? No, prácticamente estamos na mesma onda en moitas cuestións. A mí me gustaría recalcar unha cuestión. Tomás ha dicho eso dos aproveitamentos. Si nós non é que vayamos a querer os propietarios recoller todas as setas nosas, pero o que ha dito é importantísimo para que a sociedade sepa que esas setas que colle son nosas, las estamos producindo nós con nosa xestión, eso é importantísimo. E logo, como un objetivo dos propietarios, sí que é certo tamén está relacionado con as dúas bandas, que a administración e a industria. É dicir, o propietario ten que plantexarse unha cuestión e que do seu terreno, da súa xestión forestal sostible, como estamos falando, o que ten é que mellorar a rentabilidade. Non é producir máis árboles, ni tal. É mellorar a rentabilidade porque a xestión o que ten que dar é que ao final teñamos a lo mellor menos árboles ou máis gordos ou máis mellor formados, como di Tomás, ou de madeiras mellor e que poda valernos máis. Esa é a forma de ter rendimentos, non plantar máis e ter... E a segunda cuestión, que eso sí que estamos os tres comprometidos, digamos, é dicir, temos que mellorar aquí con líneas de investigación ou líneas de futuro e tal e cual, maior transformación dos produtos, lograr que os produtos de aquí, porque hai madeiras que, como decía Tomás, valen para trituración, pois eu produciré madeiras para trituración, pero tamén podo producir piñeiros para chapa, ou madeira para outro tipo de usos, móveis, eso que a investigación, aí é fundamental a investigación, fundamental tamén, pero aplicada ao terreo, é dicir, que o que se poda saber na investigación se aplique ao día siguiente con novas especies, nova silvicultura e que nos chegue. Logo, por lo tanto, a conclusión miña, a gestión forestal sostible do propietario necesita información, asesoramiento e formación para ese propietario para que sepa que o que está facendo cara ao futuro si va a valer algo. Antes decíamos que a lei non se pode cambiar. Eu non podo plantar piñeiros e encontrarme con que cando van creciendo non valen para nada dentro de 10 anos, porque non hai mercado pos piñeiros. Eso é fundamental tamén para esa xestión e ese futuro do sector. Daniel, sí. Creo que nos quedou aí un punto, porque estuvemos falando efectivamente da gestión que é fundamental, pero tampouco non falamos nada da certificación, e é un punto tamén importante, moi importante, creo eu, hoy en día, po mercado, para justificar que esa gestión está adecuada, e que, como consecuencia, a madeira certificada está sendo reclamada no mercado e dentro de pouco, posiblemente, se non está certificada, non a queira o cliente final. Por tanto, a certificación, o justificar que esa gestión sostenible está ben feita e o papeliño de que está certificada e que se gestiona adecuadamente, máis a cadena de custodia que fixo referencia xa a Antonio, que os industriales temos para poder justificar que ese produto chega ao consumidor final con unha trazabilidade adecuada, eso é fundamental hoy no Monte Gallego tamén. Temos moi pouco Monte Gallego certificado. Bueno, pois ese tamén é un reto moi importante, non? Sí, Supoño no que hai que traballar. Sí, vamos a ver, como te decía antes, yo coincido perfectamente, e xa nos primeiros momentos indiqué que a certificación forestal, que parece unha parte, pero significa algo moi importante e é un reto moi grande que temos. De todas formas, a mí me gustaría suliñar, así ya de últimas intervenciones, unha parte tamén fundamental da lei. Esta é unha lei que, a pesar de que foi moi criticada porque facilitaba o aumento da superficie de monte respecto a superficies agrícolas, bueno, simplemente 4 reflexiones moi rápidas. En Galicia, por lei, o término agrario engloba o agrícola, o gandeiro e o forestal. De maneira que, cando falamos de agrario, temos que falar todos con propiedade, unha cosa é o agrícola, outra cosa é o gandeiro e outra o forestal, que son absolutamente, digamos, engranables e complementarios. Bueno, desde este punto de vista, algunas das críticas que daba a lei, que a lei, digamos, facilitaba o aumento da superficie forestal e non cuidaba a parte agrícola. Realmente, pois, a veces é bo que as leyes se lean antes de criticar, porque a lei dice todo o contrario, non? Esta é unha lei que é novedosa respecto a outras, porque sin perder o monte, a natureza de monte, pois facilita moito que un propietario dunha explotación gandeira e que necesita alimento para os seus animais, facilita moito que en sus propiedades de terreno forestal as transforme en cultivo agrícola durante o tempo que necesite. Non deixa de ser monte, e cando se saca o monte pode volver a reforestar ou dar
outro uso. Pero aquí se abre tamén unha cuestión que en estas datas pois o propio presidente da Xunta se ha manifestado expresamente que a loita contra o abandono é a loita para mobilizar as terras galegas e que as terras produzcan, seren empleo, seren economía e lutemos con esta tendencia ao abandono. Bueno, esta lei de montes se encardina con outras leyes, como é a Lei de Mobilidade de Terras, outra que se ha presentado o primer borrador que en próximas datas va ao Consello Forestal e ao Consello Agrario, que é a Metaga, Lei de Mellora da Estrutura Territorial Agraria de Galicia, donde se establecen unha serie de mecanismos para loitar contra este abandono. Xa a propia Lei de Montes, pois no caso dos montes veciñais, en outros casos, habla de unha reinversión, ata un 40% dos ingresos, por exemplo, do monte veciñal, hai que reinventir a xestión do monte, salvo que o monte xa non necesite ese nivel de xestión, aí hai un nivel de promover a xestión moi importante. Esta mobilidade por necesidades dunha explotación entre unha, digamos, actividade agrícola ou forestal dentro das súas propiedades, pero despois hai outras medidas como as que neste momento se están poñendo en marcha e que se priorizan en unha primeira fase nos terrenos concentrados, e estos procesos onde os terrenos abandonados non poden estar así, e o ben os propietarios os poñen en explotación, os arrendan ou os venden a alguén que os vaya a poner en explotación, ou os poñe, digamos, no banco de terras, que non deixa de ser unha inmobiliaria de terrenos agrarios abandonados en Galicia, para que donde haya iniciativa de uso e de posta en explotación, con unha renta xusta para o propietario e unha defensa da súa propiedade que sempre queda garantizada, se podan mobilizar, salvo pois entrar, se non se fai ninguna destas acciones, entrar en unha vía de sanción. Hai un conxunto de medidas que casi diría que están conformando un auténtico código rural en Galicia, que establecen de unha forma clara os derechos, os deberes, as posibilidades, define, por exemplo, como hemos estado falando, o que é un auténtico estatuto do propietario forestal, e dá seguridade para facer, porque se non hai seguridade e non unhas vías de avance, é difícil nun medio como o noso, con tanta fragmentación da propiedade, conseguir esa loita efectiva contra o abandono dos terrenos. Temos que despedir, 10 segundos para unha última mensaxe para pechar o programa. A ver, Daniel. Temos que valorizar o monte e aí temos que estar todos, desde toda a cadena implicada e a administración, tratar de sustituir gasto por valor po monte. Si o monte ten valor para toda a cadena, non, seguro que non arde e seguro que vai aportar moito á sociedade. Bueno, pois ca mesma brevidade, Antonio e Tomás. A ver, Antonio. Pois baixo o punto de vista da propiedade, eso, que a xente conozca, sepa o que estamos a facer os propietarios, o que producimos, os bens e os servicios que provocamos e producimos a sociedade, e que cando vaya ao monte, cando colla un cogumelo, unha castaña, os montes poden estar mellor, pero tamén están así, porque os propietarios desde fai moito tempo hemos hecho unha gestión dentro de, e seguimos nese reto de facela e de poder rentabilizarlo, porque tampouco somos hermanitas da caridad que teñamos os montes evidentemente, non? Simplemente eso, que pensen eso os que vexan os montes os paisaxes de Galicia. E os que non fan ese esforzo, que se poñan as pilas tamén, non? Efectivamente, que se actúe, non? De alguna maneira para evitarlo. A ver, Tomás, fechamos programa. Bueno, realmente decir que temos a administración un mero regulador dun ámbito de ciudadanos e de galegos, que entre todos temos pois que conseguir dúas cousas. Primeiro, importante, un programa como este que dá coñecemento a importancia do monte en Galicia. Eso é fundamental. Saber que ese valor do monte en Galicia ten todavía un recorrido moi importante e pode axudar dunha forma moi determinante a salir de crisis e mobilizar recursos e emprego. E por outra banda, que ese reto de valorización temos que facelo dunha forma sostible, pero si realmente esa valorización non ten dunha forma clara esa parte económica, será difícil lotar contra o abandono, porque eu non coñezco ningún sector donde alguén se meta en unha actividade se non hai un beneficio da que pueda vivir. O forestal non é alleo a esta situación e temos que buscar unha rentabilidade dun xeito sostible, equilibrado social e ambientalmente. Bueno, pois como pasa tantas veces, temos que deixar nun punto interesante, non? Poderíamos seguir falando pois do sector como motor de saída da crise, non? Porque tamén é outro aspecto moi interesante, pero bueno, non dá tempo, así que terán que volver
noutra ocasión, e seguimos falando de todo o que nos quedou pendente no programa de hoxe. Moitísimas grazas aos tres, a Daniel Villapol, a Antonio de María Ángulo e a Tomás Fernández Couto, un placer telos por aquí, quedan convidados a volver cando queiran. A todos, grazas por seguirnos un día máis, mañá volvemos para facer o que facemos sempre, que é analizar a actualidade da xornada. Como sempre, grazas a todos por estaren aí.